Vai a cabo, pero que taza máis molona. De onde sacaches? De Mans do Mar, empresa especializada en merchandising deportivo e personalización textil que fabricará a túa idea. Tamén lle encarguei uns chaveiros, uns banderíns e un par de bufandas de equipos que me molan bastante. Mans do Mar, merchandising deportivo. Mans do Mar, como mola xa che digo. Somos Dani Cabo E Bieito Baliño. e isto é... Non vale furar. Moi boa xente, que tal? Como estamos? Un día máis aquí, Don Bieito Baliño. Hola, Cabo, que tal? Como estamos? Estamos xa pensando na Copa hoxe, porque dentro dunha semana quen visita o campo do Negreira? A Real Sociedade, un primeira división, un día histórico para o pobo de Negreira. E hoxe temos o luxo de ter a dous auténticos furiños aquí con nós, Sí, dos señor. futbolistas do Negreira. Que tal estades? Alberto Freire, Martín Pereira. Hola, moi buenas. Hola, que tal? Que tal? Como foi a viaxe dende Negreira? De Negreira, de maravilla. Quedamos aí a medio camiño os dous. A viaxe moi buena. Somos dous da aldea. Sí, efectivamente. Bueno, como se viven estes días previos a xogar un partido de Copa contra todo un primeira división? Non sei se hai nervios, non sei como está o ambiente por Negreira, imagino que a cidade a tope con vos, non? Sí, nada, bueno, é un partido moi importante para todo o pueblo, eso está claro, que ao final a xente ali é moi de fútbol, vese todos os domingos. Para nós tamén é un partido histórico que imos coller con moito gusto, é un soño para todos nós xogar este tipo de partidos, pero bueno, xa o importante o que os tres eses nervios non xa pasaron contra o Textil, que era o partido que había que ganar, que era o complicado, e agora contra o Real é só disfrutar, non? Están vos parando moito pola calle para pedirvos fotos, autógrafos e movidas así? Bueno, tanto no, pero bueno, sí que Negreira, bueno, son dali de toda a vida. Así que, bueno, tanta ilusión e tanta, bueno, pues tanto non houbo na vida, vamos, os chavales no instituto, no colegio, que camiseta de Negreira, todo o mundo che pregunta, che para, ainda che din que hai que ganar ya Real, que tal, e xe, bueno, non hai que cantarse tampouco, pero bueno, sí que a ilusión que hai ahora mismo non houbo nunca, vamos. Falaremos despois de porras, pero creo que temos que falar de como chegastes hasta este momento, porque isto empezou xa a tempada pasada. Bueno, foi este verán, como empeza o rollo? Porque foi a Supercopa de Galicia, podedes nos contar como foi o camiño ata chegar? Para chegar, sí, para chegar aquí primeiro houve que, bueno, empezamos o ano pasado na Copa do Sar, non sei a que altura empezaría da temporada, non sei se outubro, noviembre, ahora mesmo non sei. Sí, por aí. Pero primeiro houve que ganar a Copa do Sar o ano pasado e despois a Copa de Diputación, que, bueno, non gañamos, pero ganou o Monte, pero o Monte non podía despois competir, bueno, non podía acceder á Copa do Rei, entón fomos nós. E agora, bueno, este ano, ca Supercopa desta de Galicia e despois co Textil Escudo. Creo que foron as 13 rondas ou 14 que houve que pasar. Claro, que ao final é un camiño, é unha viaxe, é complicadísimo, pero claro, hai que pasar, xogar contra moitísimos equipos, ter a sorte en todos os eliminatorios de ir pasando. E contabades antes que cando pensastes que cando empezastes a creer, non, que podía chegar un primeira a xogar contra vos e tal, que foi no partido este, precisamente contra o Cultural Areas, non? Sí, sobre todo alá, bueno, empezamos algo xustos de efectivos para ir alá, fomos poucos, varias lesións, sí, pero bueno, éramos poucos, estaba lesionado, Pereira estaba lesionado tamén, bueno, estábamos así algo tocados, e a verdade é que ali safamos un bo tiro, que salimos con vida dali, pero bueno. Sí, ali se me levaron un pacadón, sacamos un 0-0 e bueno, aí empezamos a ver que estaba para nosa cousa, vamos. Sí, a ver, na nosa casa sabíamos que é difícil ali ao final ganarnos, veo moita xente ese día xa, o día do Areas a volta xa veo moita xente, e ali somos un equipo complicado. Vai, que non era un partido fácil para nada, co Cultural Areas este ano. Sí, anda aí. Ten cousiñas. Sí. E sí que é certo que en Negreira, joder, históricamente é un equipo, un club con moita afición. O sea, sí, a ver, eu que son dali de, bueno, que Martín, bueno, xa menos sabe, bueno, que va este ano, pero eu que son dali de, bueno, xa de toda a vida, que vivo xa partidos de, bueno, de pequeno, así que houve sempre moito arraigo polo equipo, a xente moito de fútbol, ali, bueno, todos incluso cando estábamos mal en primeira regional, viña moita xente igual, é verdad que iso é unha cousa, bueno, que nos diferencia un pouco do resto de equipos, nese aspecto. E como recordades ese partido? Porque empatades 0-0 na Lomba ali contra o Cultural Areas, e despois gañades un 0 en Negreira, un nocerismo, gol de Gonza Suárez. Como recordades ese partido? Porque
Se non me equivoco, entrou na segunda parte Martín Pereira para revolucionar o encontro, ou non? Bueno, menos mal que entrou. Viña dunha lesión e, bueno, entrei ali, os meus primeiros minutos en Negreira de... Non está Bueno, mal. foi ano pasado, pero este ano si foi os primeiros minutos. Ben, a ver, ao final dous anos ben, que eu ali a Gonzalo unha tijereta e meti unha como lle dá a él así. A ver, ese partido ganaron o Martín e Adrián Pereira, os dos Pereiras, é verdad. Saliron nos 60 e fomos nós aguantando hasta que saliran eles. Bo debut, Despois saliron a resolver eles dos, sí, moi ben. Debut de crack, Martín? No, a ver, fixen tampouco moita cousa que nin asistente, bueno, a ver, que eu ali a Gonzalo e metiuna, eu fixen o que poiden, axudei o que se me pide correr para diante, o balón que teña darlle aos nosos e... Un tipo humilde, Sí, sí. Quen era o lateral do Areas? Recordas? Non me acordo moi ben. Jodíchelo, Martín? É que alá xugou un, e despois na volta xugou outro. Eran vos, Sufriu, Eran vos. Sufriu contigo. Sufrí contra Martín. Tipo rápido. Como calificarías a Martín como futbolista? Alberto, ti que controlas bastante. Pois eu, un tío que é un 10 moi completo, tanto para arriba como para baixo. O ano pasado xa co Sofán, xa se riu de nós aquí, que nos ganou 1-3, estaba Juan Diego contente con él. Este ano dixen a Julián, chamado que este chaval fai nos falta a nós. Sí, non? Hostia, Juan Diego parece que ten 10 anos menos hora, non ten nin que defender. Ataca Martín, defende Martín, é un... O sea, que ya Muñoz, el Lustón de Comella ten que ter cuidado, ¿no? Sí, cuidado, que teñen cuidado, que veña. No, a ver, aí igual se me complica un pouco, pero E como defines ti a Alberto Freire, o mago de Campolongo? Bueno, é iso, o mago de Campolongo, non? Como persona un 10, e despois como xogador, pois tamén moita calidad. É o que lle das o balón para non perdelo, non? Ti se non tens idea de a quen darlle, eu daría a Alberto sempre, é verdade. E ten gol o tipo, ademais, Sí, bueno, a ver, axudámoslo un pouco de penalti, non? Aí marcou esta semana un gol, Mira Claro, Cristiano aí Ronaldo, está. fixo carreira A así. min valen igual, Valen igual co resto. Son números. Valen igual co resto. Bueno, despois do partido este contra o Cultural Areas, tócavos a SD Textil. Que perdedes en un equipo cántabro, perdedes ali 2-1, non? Como foi este partido de ida? A ver, foi engorroso, non? Era... Además, nós que non estamos acostumbrados a viaxar, foron 6 horas casi de autobús. Fomos o día anterior, esa é verdad. Dormimos ali, que tamén a xente está acostumbrada a dormir na súa cama, e igual, bueno, non descansamos. Eu, polo menos, non descansei moi ben. E despois ali o campo, pois, bueno, era artificial, non era tan grande como a do Negreira, o partido, bueno... Eles, a verdade, perderon bastante tempo ali. Sí, dous nos mal, empezamos un pouco dormidos, metemos un 0. Porque eles en que categoría están? Preferente tamén. Sí, pero bueno, a ver, eu... Menos nivel ali. A ver, sí, hai menos nivel, pero bueno, o seu campo, a verdade, eu pensei que iba a ser peor do que realmente foron. Pero bueno, así a todos nós dos nos moi mal o partido. Nos xogamos ben, e aparte sempre remolque, despois eles perdían máis tempo que Dios, ali fingían que se desmayaban. A segunda parte foi terrible. No partido nunca, ao final ainda parou José o 3-1, que cando parou eso dixen, bueno, está para nós outra vez como o día do Areas. E na volta sí que, bueno, o noso campo que cambia moitísimo, a ver, había moito pilar de pasar, pero bueno, alá dos nos mal. Sí, porque ao final, a ver, un 2-1, claro, teñen que vir eles aquí, xogar na casa como os pasou a vos indo alá, non? O desplazamento, tampouco están acostumbrados. Sí, é un pouco os nervios tamén, ao final non estás acostumbrado, porque, o sea, non polo partido, pero diste que te xogas, sabes, porque te estás xogando, entonces, bueno, pasa lá, que sei, pois non é o mismo que na casa, artificial, empezan ganando, xa, bueno, dudas, pero bueno, ao final, pois o 2-1 ainda non foi tan mal resultado para conforme se deu o partido, e aquí, bueno, tiñamos confianza en remontar. Confiábase moito, era un equipo de Cabezón de la Sal, dormixides en Cabezón de la Sal? Non, en Comillas, que está 15 minutos ou 20. E era bonito. Comillas, sí, Comillas é moi bonito. No, bueno, eu polo menos estivera ali, Comillas é moi bonito, sí. Sí, señor, e despois eso, o que comentábamos. Alberto Freire, estaba pensando... Alberto Freire... Además, nin baixou dar paseo. Fomos ao hotel e do hotel ao bus, nin Comillas, nin... O sábado pola mañá fomos pasear, pero este xa ni se presentou. Eu puxo-me a dormir no sofá do hotel. A Comillas. Un dos que non dormiu, ben. E despois este pasado 4 de outubro recibides ao Textil na casa, había moita confianza e metedelos para dentro, rapaces. Como foi ese partido? Porque foi apabullante, 4-0. Contade vos. Sí, a ver, aquí eu xa no bus de volta xa confiaba en, bueno, tiña moita confianza en ganar o partido, mas un 2-1 tampouco hai que facer moitas. E tínhamos que facer o que facíamos sempre, que é ganar na casa, que é o que normalmente solemos facer.
É verdad, bueno, pois o partido dous nos de maravilla, porque además o delantero dele lesionouse, que era o máis jodido, Sí. e no 15 lesionouse, entonces, bueno, xa ainda moito mellor para nós. E marcar rápido, como marcáramos aí antes do 30, sabíamos que, bueno, que a eliminatoria iba a estar un pouco máis para nós, e así foi. E claro, despois a celebración imagino que por todo alto, porque, joe, vos ainda sodes novos, pero que o mellor non vos volvedes ver noutra desta de xogar contra un equipo de primeira división, é complicado. Sí, no, a celebración xa dalía, non sei, media hora xa veo o camión polas calles, bueno, xa... O camión, eh? Sí, levános por camión, no camión por ali polas calles de Negreira, é moi ben, a verdade. Ibades tranquilos ou en estado de euforia? Va, a ver. Eufórico, sí, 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 normalmente bastante sácase o trator, pero o trator só en ascensos, entonces, bueno, sacamos Xa, eu ali quería dos ir no trailers. trator, Ali que é moito mellor, máis que a Celia non lle gusta ir en trator. Ser de Louro non lle mola moito o trator. Si, Fomos sacamos ata a os trailers fonte, e ben. bañarnos ali, darnos un baño ás 10 da noite. O sea, que a celebración ben, pero se hai ascenso este ano, celébrase máis, ou igual. Máis, Co trator. co trator. A ver, Máis a toro pasado, pero bueno, non sei. Máis sí, porque claro, ahora xa como pasan outros, sabes, celebras o ascenso, pero bueno, eso celebrouse... Sí, estivo Como ben, se... estivo A ver, contádenos aí algunha anécdota ou algo divertido A ver, desa noite. que sei, a anécdota, Paco, pois ás 12 xa non sabía nin onde iba, xa foi para casa. É que Paco, cuidado, Paco encheuse aí, acabou o partido non sei a que hora, ás 8 e pico e ás 10 estaba cheo xa. Pouco aguante de Paco, o bebedor. Non sei, a ver. Ou rápido, mellor non. No, a ver, eu que sei, non levaba tempo sin salir e, buah, colleu ali 4 ou 5 cañas e puse como den. Eso fala ben da xente tamén, porque xa que non estás acostumbrado. Forrou cartos, Sí, ademais, Non sabes? estás acostumbrado, tú son un tío que se coida En habitualmente. cambio, Alberto Freire tivo que gastar todo o que levaba na carteira. Eu Bueno, E o Martín a 6 da mañá estamos aí na cantina aínda e temos que chamar a miña nai que viñera por nós. Dixo Martín, eu o coche non o leva, pois eu o compañeiro tampouco. Xa vou chamar a miña nai que veña por nós e se chegamos a casa polo menos anos a salvo, sabes? Queres mandarlle unha mensaxe a túa nai de dándolle as gracias por... Bueno, a miña nai e meu pai, os dous. Foron Sí, os dous? Sí, porque a miña nai de noite non conduce moi ben, que non ve ben, e o meu pai tamén, bueno, chegamos a 6 da mañá a casa e dixo meu pai, eu vou para traballar, e dixo, bueno, pois eu vou para a cama. Teño unha chea que non me lavo. Entón xa casi vou tirando para a cama. Bueno. Imagíname esa conversación. Deixamos a Martín na casa e... sí, estuvo unha celebración moi ben, estábamos ali na cantina todos, bueno, moi ben. Pasamos ben. Uns recollemos antes que outros, eu fui o Martín de últimos. Sí, Moi ben. Sí, Brais tamén, Laga, bueno, sempre, máis ou menos sempre recollemos os últimos os de sempre. Casualidade que estedes vos dous aquí hoxe. Non sei. Sospechade. sei. E que algunha outra anécdota desa noite aparte de Paco, de volos dous, alguén que fixera algunha locura ou... No, locura, a ver, No. moitas. Foi Bueno, ali- estaban ali en riba da barra, algún bailando. Sí, a directiva, A directiva estaba ali bailando arriba. É moi animada tamén. Estaban pensando na caixa que van facer contra o Real Sociedade. Que lo metía medo. Non cerraba xa a caixa esa. E din que non facemos un peso para esa caixa. Cada domingo esa Tiñades, manía. e vos tiñades que pagar despois? Ou invitou Eu ali? non pago un duro. Ali non. Invitaron son ese día, os días de celebración. Normalmente, sí, pórtanse ben eses días. Porque non sei se algunha vez na historia o Negreira se viran unha destas. Vos sabedes? Algunha vez Ascenderon a segunda B, Xa, pero fai 20 refiero anos. un partido contra un rival de No. primeira división de Copa Eu e creo tal. que non, No. amistoso sí, que ten xogado co Depor, sí, pero creo que partido oficial de Copa do Rei creo que xa... Non sei se habería algunha vez tanta xente no É que campo. o sea, é algo que é complicadísimo, a mí parece moi complicadísimo. E bueno, o sorteo tocou vos a Real, pero houve outras opcións. Vos antes do sorteo tiñades algunha preferencia por algún equipo, dábamos igual. No vestuario había a coña de que viñera o Oviedo. Bueno, Brais dicía que quería o Oviedo, Santi Cazorla, poñíamos a canción do himno este que fixo Melendi Levámos un mes cantando a canción do Oviedo. A Sábelo. cabezón de la sal chegamos e... Se a poño sí, se así non. Pero sí, Sí, levámos cabrón. un mes. De Xa. feito, indo para lá no autobús, no contra o textil, bueno, cantando como se fóramos da vida toda a vida, sabes? Pero... A da Real, polo que sexa, non... Que va. Eu quería a Real, pero bueno, porque A Real imagínate mola. que non vengan Cazorla, sabes? É máis factible que non veña igual. Bueno, Cazorla está para o rastre, estará para xogar a Copa. Bueno, está por arrastre. Ou Por non? arrastre estamos, non. Sí, claro, xusto. Por arrastre sí que estamos, non. Pero... Sí, Despois o Celta molaba tamén ao ser daqui, pero... Pero bueno, o Celta preferíades que non. Ou que? No, que non, no.
Pero bueno, ao final sempre contra o Celta, de pequeno sempre en categorías inferiores, polo menos, bueno, eu xuguei contra o Celta en categorías inferiores, a maioría supoño que tamén. E a Real, ao final, nunca esperas xogar contra ele, non? Que ao final é do País Vasco, sí, además, bueno, é equipo de Champions casi, equipo de Europa League, campeón de Liga, non? Dicían. Sí. Entonces, pues... É que ao final é un equipo que aínda que non está moi ben, ahora mesmo, bueno, está en postos de descenso e tal, pero joder, ten xogadores, eu sei, Oyarzábal, Cubo. No, era unha animalada. Sí, é un equipazo. Banca selección, mitad deles no, pero Odriozola que igual ganó a Champions. Sí, Barrenechea, Gata Montero, que sei, ando. Marcou a da Eurocopa. Guedes, fai mancha deles. Ao final, hostia, flipas. Se veñen, non sei se xogarán ou non, pero bueno, se veñen e xogan algo, é unha puta animalada, vamos. Xogarás a Dick? Eu creo que sí. Polo vendo centrais, ojalá que non, pero... Bueno, xa, polo É menos. como- Vamos ya Paco ali, que tamén está como un animal. Pero molaría ver ali no García. Que tal cubriu a Pape, o do Montañeros o ano pasado, Paco? Paco, ben, así con delanteros deses fuertes, que é o que lle mola a él andar a bater con eles, cubriu de maravilla. Entonces ao Sadik, bueno, a ver, igual é un animal, o Sadik ese. É que sei que moi grande, Non Dios. vou estar apartando del, pero bueno, Paco é un becerro que flipa. Vas como a min. O Paco flipas, pero bueno, a ver, o Sadik ten que ser un animal, pero bueno. Eu creo que xa chante, Paco. Nós imos votar a Paco e que sea o que Dios queira. Molado. E que faríades? A ver, porque antes estabades dicindo, de Freire dixo claramente que non gana ni Dios, gañades sempre no voso campo. Que facedes se lle gañades esta Real de capa caída que veñen en descenso, non? Sí. Home, está pa vos, Xa imos celebrar igual, aínda que perdamos. Sí, home. Se ganamos, Celebrar igual. eso xa vai ser a festa, pero É que tremenda. ainda non se nos pasa pola cabeza. Claro, Non sei. Imaginade, pechados os ollos. Chamar a miña nai outra vez fijo. De todas formas, non sei que será peor. Si recibir a Real, vos que pensades, recibir a Real tal como está necesitada de vitorias, non pode levar o mellor máis batacazos, ou que viñeran así un poquinho máis relaxados, o mellor é máis factible. Foi o que sei, É que non sei, non sei. estamos falando, igual ainda ven un entrenador novo. Xa. Vai ainda falar de Tiago Mota, igual que sonaba, que sei que sería outra animalada. Se ven o... Flipa. Aquí o Adrián dar llaman a Tiago Mota, eso sería outra foto xa tamén por recuerdo. Pero bueno, xa se ven con un entrenador novo e se terán todos máis, por encima máis ganas de tal, pero eu creo que veñan ainda que veñan sin entrenador, é que é unha animalada a diferencia que hai duns a outros, pero bueno. Falabades antes, fora de cámara, contábades que no vestuario que estuvaredes comentando que facéndonos a pregunta de se hai máis diferencia entre a primeira división e a preferente que a preferente a terceira regional. Saliu outro día o debate, non? Sí, tuvemos outro. Dixo Martín antes. Mou parece que o ten claro. Que hai máis diferencia? De primeira división a preferente. Hai máis diferencia? Pois eu non o vexo tan claro. Eu penso ao revés, sí. Eu creo que un equipo de terceira autonómica o Negreira non lle dá ganado. Como? Eu creo que un equipo de terceira vale, autonómica vale. non lle dá ganado ao Negreira. De ninguna maneira. E o Negreira é un equipo de primeira división. Oye, Non debería, pero joder, eu creo que ten máis opcións. estou de acordo. Vos tamén? A ver, A ver, é moi difícil. ningún gana a outro, pero Claro. creo que nos caen menos a nós que os que lle poden caer a un terceiro regional. Exacto. A ver, desde a humildade, obviamente. Vamos. Terceira regional hai moita xente que non sabe xogar ao fútbol, casi. Home, pilla- Estes tíos teñen conceptos Un básicos, terceira trenan, regional, están ben García físicamente. Calvo, ten que sufrir moito. A ver, que nós co Real tamén Vamos pasar por riba, Claro, eso está ver, claro. levar teños de correr e correr ali detrás deles todo Sí, o partido, é verdade. pero a ver, algo ainda defendes ou algo ainda que sei, perdes tempo ali ou fais algo Home, ainda. pilla o Negreira ao Deportivo Cristal, por decir e poden caer 20, fácil. Ou a Santiso de Cabo. No, o Santiso no. O Santiso no. Que son un dos grandes da categoría. Este ano, Pero sí. bueno, vos non pensara nunca É neso. interesante. Nós estábamos debatindo outro día e tomando unhas cañas e nos creíamos que había máis entre terceira e nós que primeira, sabendo que hai moita diferencia, obviamente. Correcto. Nós, Eu penso. un mundo, vamos, pero bueno. E contra quen vos fai máis ilusión xogar de todos os xogadores que dixemos e tal? A quen lle ides pedir, por exemplo, a camiseta? Eu pedín a Oyarzábal. Bueno, Xa lle pediste? mandáronos pasarlle unha lista de En serio? xogadores que A ver se temos queríamos. suerte. Eu pedín a Guedes, pedín a de Guedes, vamos, fixamos unha lista para bueno, polo menos xa que veña unha pa nós, ese día intentar roubar o máximo posible, sabes? Claro, Ali hasta pantalóns, llum, medias,
botas se non las dan. Estás dicindo que vas desnudar ao Oyarzábal. Se nos deixa, Podo. se nos deixa, bueno. E claro, por exemplo, a do Ainda Oyarzábal, ben con tua nai para casa. a do Oyarzábal, por exemplo, non quixestes varios. Sí, pero Como bueno, Dios creo que non local. houve límite de pedir camisetas. No, Pedímola pedimos como unha, 10 sí, ou así unha a para do cada Oyarzábal. Ah, bueno, claro, eles mandan, pues, total, eles. Sí, non sei, eles dixeron nos pide camisetas a nos. Creo que cada eran, bueno, un. fixen a Bolí, eran 10 do Llorzábal, despois Cubo 4 así, Barrenechea, Guedes. E os do Real que pediron máis, o de Martín Pereira ou o de Alberto Ferrer. Ese. Creo que eran 10 de Martín e 5 de Freire. Carai. Eles preocupados. Non saben se xogamos de rojo, de azul ou de verde, pero bueno. Xogades de rojo, que por certo fixestes aí unha camiseta bastante guapa, non? Para o partido. Sí, é bonita, é bonita. Creo que ten aquí o día do partido. Bueno, logo creo que meten o parche aquí da Copa. O recuerdo vai quedar bonita, sí. Sí, e despois que a rutina de partido, por exemplo, non sei se cambia, se estades variando algo ou como vai ser iso. No, a ver, variamos porque ao final estes días de Copa tocou nos xogar entre semana e, bueno, algo variou, pero estes días nada, esta semana. Non hai vai ser concentración. igual que Ese día sempre. hai que vir en bus, bueno, Ese día supoño que quedaremos en Negreira e íamos en bus hasta García Calvo. Non sei se creo que non sei se te obligan ou bueno, que Postureo, ou se quedou así. Sí, de A flipado. televisión, ou non sei. A verdade, Ah, un este pouco mes de imos de flipado. flipaos, terrible. Bueno, Ah, é o que toca tamén. Sí, pois chega noviembre xa con a realidad, non? Sí, baixón, Pero pero- octubre, pois nos queda. É como se leva esta semana previa, porque claro, vos tedes partido de Liga o fin de semana, antes de xogar o martes a Copa contra a Real. Estades pensando algo no fin de semana? Porque claro, é complicado, joder, está a Real aí a volta da esquina. Sí, a ver, hai que intentalo, que ganar hai que ganar, e ao final temos que centrarnos no Pol tamén. Despois, O a PSG. partir do Pol, pois xa pensaremos. Son o Pero PSG, a mosquiña categoría. detrás da orella sempre está, non? Da Real, ao final. Porque Sí. a preparar, imagino que non empezaríades a preparar nada da Real, non falastes nada ainda no vestuario, nos entrenamentos, ni nada. Que va, que, a ver, non sei se... No, a ver, imos Sabrá preparar o algo, día do bueno. Pol, que é o que partido Sí. que podemos ganar. Claro, porque Sí, despois, se o sea, co prepararemos Pol nada, dicíades que Real. xogades o sábado á mañá, non? Sí, xogamos sábado ás 12. E despois domingo entrenades, é luns. Entraremos lunes, me imagino, para meterse en hielo máis que nada. Claro. Porque é unha matada. No máximo a Pol, que aquela... Mas xa levamos, que- creo que o día do Pol igual van ser 6 partidos en 20 e poucos días. Porque tiñas que xogar nun mes e medio, un mes e tal, xa vamos, levamos porque un nós mes estamos intenso. reventados. Xa, e Pol son jodidos, que ao Por final... encima hai visar alá, polo máis, bueno, que tens que madrugar algo, pola mañá, un campo grande, eles na casa son, bueno, suelen ser fortes, o ano pasado eran. Sí. Bueno, vai ser un partido difícil, ainda non querendo pensar no martes, pues Sí, penso algo no martes. sempre tens aí... Rotará o míster... Non sei, eso é... Que queremos? Eso, a Rotará ver. pensando na Copa, para ver se dá esa... Ou rotará na Copa. Martín eu creo que imos xogar, non Non sei. sei. Non sei. Martín vai xogar fijo, xa te digo eu que A non Copa? vai. A Copa malo sábado. Animal, non se cansa, tío. Ao principio non, é dos poucos que vai xogar sempre, xa te digo eu. Eso... Hai que ver. E outra cousa que temos por aquí apuntado do partido de Copa, nós imos ir por primeira vez a Negreira a ver o partido e tal, e pensamos que como ides marcar algún dos dous, pois podíamos facer aí algunha celebración ou algo, algunha dedicatoria. O que pasa é que non sei o que. Eu xa dixo outro día, se marco, vinte que vayamos 8-0, vou facer que vou coller o balón, en plan, vamos rápido, vou a remontar, non? E digo, no, a cámara, e no, era broma. Ocurre vos algo así, algunha, non sei se imos estar ras de campo ou así, pero molaba facer algo, gravalo así. A ver, nos Brais foi aí atrás, aí, bueno, tamén facer unha entrevista, dixo que se marcaba tomaba unha caña, pois se marcamos nós tomamos outra tamén. Temos que ter a caña preparada, entón. Tenes que tar ca caña na Estamos man. que gañar ali esperando como Fácil. os ciclistas. En Negreiras levase moito tar ca caña na man. Eu ese confío día moito. vai ter que ser será. sin alcohol, pero bueno. Non sei se deixará. Bueno, claro, para ser Copa non vai. Bueno, pero Podemos eso- trampear, sempre- Claro, enchufas o barril ali no grifo de 0-0, enchufas o barril do outro. Se non improvisamos ali algo. Sí, O ahora. sea, pois nós non sei como facemos que sempre cando hubo copas e tal, sempre trampeamos algún, Sí. En Espiñedo e En así. Espiñedo, sí. Levámoslo o día anterior, deixámoslo ali agochada. Enterrar as botellas por ali. Claro. E collede la voz. Bueno, queda dito entón, Algo facemos. E que máis? A actualidade en Liga, pasamos xa ou que? Sí. Un pouco así, que nos conten, porque sodes dos favoritos, rapaces, está clarísimo. Este ano falábamos antes, non está o Montañeros, que ano pasaba, bueno, destacaba por enriba do resto. Que hai moita competencia, igual, o sea, está moi igualado na parte alta, non? Vai ser bonito hasta o final, eu creo que imos estar aí, bueno,
A ver, nós, a verdade, eu opino que temos bo equipo para estar aí arriba, creo que imos estar, e despois tamén hai bons equipos, bons proxectos que creo que van a luchar aí hasta o final, aínda que agora algúns empezaran mal, como a, bueno, Polo, que falamos antes, o Lalín, creo que van ao final subir e van a estar aí tamén, creo que vai ser bonita hasta o final este ano. Como Santirso, Que pasou esta fin de co Santirso? A ver, algo resultado engañoso, pero bueno, creo que a segunda parte fomos mellores, pero tampouco era de 4-1. A primeira non tivemos, estuvemos normal, foi un partido igualado, a segunda, bueno, que a expulsión de Fedello sí que nos abre, bueno, partido pues desiguales, obviamente. Pero bueno, creo que é un rival que, a min os que máis me gustaron de largo, va a estar arriba 200%, vamos. Mas no seu campo é moi difícil tamén ganar, e iban perder poucos puntos, van a estar arriba. Si, o outro día se chegase no seu campo, levamos un para cada un, Se non ganábamos duelos, non, claro. Fijo. Só que, bueno, García cambia un pouco. Marcarlle 4 Santirso de Fabio non Sí, está mas mal. eu vexo confiado, que sou confiado, de xogar na casa e tal. A ver, non na casa, salimos fuertes. confiar de que ganamos, despois podes perder ou xogar mal ou dar a nota, pero O ano pasado, salimos, cantos partidos na casa o ano pasado ganamos casi todo, empatamos 1 ou 2 e perderíamos. Ganamos vos nós, Ganaros Martín, nós, que pouco nos vai máis. pintar a cara, e pouco máis, o Cambados despois en playoff, pero creo que na casa non perdemos moito máis. O partido máis importante é cagadas, eso íbamos falalo despois, pero bueno, No, xa que o sacas. Pois eu ese día xa nin xoguei a volta, xa estaba reventado, perdido, xa... Por que? Que che pasaba? Xa estaba, tieso, xa levaba desde marzo tieso e xa non, xa... Pero por que? Cargado? Polo sí, que no doutor normalmente suele estar casi un pouco cargado, xa, bueno, moitos minutos entre a copa e unha cosa e outra, xa acabamos, a maioría acabamos cargados e eu, bueno, eu xa o que máis, xa a volta xa nin a dei xogar. E hai ganas de ascender aí en Negreira, non? Porque ao final levo o equipo anos en preferente e, joder, é un equipo que é un grande. Bueno, levades... O ano pasado era recén ascendido e quedaron segundos. Era como que casi conseguides ascender doblemente, non? Pero levo moitos anos fora de terceira. A ver, se É además un equipo vimos de dunha segunda B, época, terceira. vimos dunha época mala, estuvemos aí en primeira 4 ou 5 anos, creo que foi para ascender, o equipo estuvo a punto de desaparecer, que colleron aí xente de Negreira na última, sí, que na última semana que non solía competir, bueno, que desaparecía, había unha deuda importante, bueno, vendo unha época mala, entonces ahora, bueno, hai moita máis, sabes, moita máis ilusión, ademais, bueno, sempre foi un equipo histórico de terceira, preferente, segunda B un ano, e xa te digo, no pueblo é moito de fútbol, sabes, que notase moito, vamos, que a xente, joder, que se alegra. Claro. Que acórdome, o entrenador do Estradense, Manuti, xogou no Negreira. Eu acórdome daquela, que se falaba moito na estrada da afición do Negreira. Claro, que era un equipo en terceira división que metía 400 ou 500 personas que todos os días no campo. Aquí, bueno, xa che digo, Martín, que tamén, pero vai, a xente afora. Sí, eu, bueno, a verdade que estou sorprendido coa xente que ven aos campos, sobre todo partidos así, os que levamos, home, eu levo nada, pero cadroume varios partidos importantes, non? O Testil, o do Areas, foi xuntar ali unha che de xente. Chegaches po importante, Sí, Foi chegar a encher. sí, a verdade que sí, Literal. Unha maravilla. Foi chegar e cuidado. Sí, non, tiven sorte nese sentido, pero sí, tamén o día que fomos co camión por aí xa se ve nos pisos, a xente pola ventana, os nenos saludándonos, tal, que iso, a ver, é difícil velo, joder, No, pero moita xente que vai afición. fora, porque quando Tamén, pasamos sí. arriba deu, había máis xente de Negreira E a que, Testil sabes? había Era unha 200 tirada, personas. non? En Testil había, a mitad da grada era do Era do Negreira, Negreira. al final eso é... Valóralo moitísimo, Valora vamos, moito. estás en preferente que tampouco estás tal, pero a afición é eso, Cuidado. en terceira non meten tanta xente como nós moitos campos, Eu quería preguntarvos tamén por un compañeiro voso que xa falábamos antes, pero Brais López é central. Por que marca tantos goles este chaval? Que lle pasa? Que ten? Por que non xoga dianteiro? Porque é moi grande, entonces de cabeza o tío vai moi ben. Así Parece poñen que- balóns como as que lle poden freír. Sí, depois basta, ten suerte que lle caen a él todas, debe ter un imán o tipo, hasta me dá rabia que marque sempre él. É unha burrada, tío. E mira que me jode que marcara dos o día de Testil, a verdade, podía marcar outro, pero bueno. Dándolle pero... ti asistencia. Sí, a verdade sempre lle suelo dar. Podía estar quieto, depois teño que aguantalo. Sí, toda a Leva semana, pouco ano, tío. xa levamos ali toda a vida aguantando un do outro. Pero sí, ten eso, ten facilidade para o gol. Os rechazos que ao final do estilo escuda, o rechazo que lle cae por ali a pasmona, pero cae sempre tamén. Os reprises que di, Sí, 2 sí, metros ese primeiro. O reprise que di que ten el. É máis lento que o cabalo do malo, pero bueno.
Pero sí, ten goles sempre acaba 6, 7 goles, 8 por, bueno... Incluso 10 vin, o ano do ascenso a primeira... Sí, tiraba penaltis el tamén, hasta que fallou, depois empecé a tirar eu, pero... menos mal que fallou, se pode fallar antes, pero sí, a ver, sí, ten goles, ten moita personalidade, confía moito, sabes, confía moito nel, sabe que lle van que los balóns a él, bueno, normalmente tamén se intentamos botar ele porque, bueno, de cabeza hai moi ben e sabemos que, bueno, pues que nos dá ese plus, ainda que sea central, vamos. Tanquete. Sí, é de Negreira tamén, de toda a vida, non? Sí, sí, bueno, tal vez eu conoces dos 3 ou 4 anos, sí. No equipo sodes bastantes de ali da zona, non? Somos todos de 15 minutos ás voltas, máis ou menos, de... A ver, son uns amigos que foron para ali, non? En primeira, os que... Sí, en primeira xuntámonos todos ali, bueno, outra vez, uns estaban en Noia, outros, bueno, estábamos por aí, fomos xuntando outra vez todos, pero, bueno, Lagares, que non é de aí, leva xa 5 ou 6 anos, é como se fora, Paco, Martín, chega agora, pero métese no grupo como se fora ali de toda a vida, ao final, o núcleo que temos é como unha familia, creo que tamén é algo moi bo que temos aí. Entón o obxectivo este ano, con todo, porque o ano pasado, o que dis, recén ascendidos, quedades segundos, jodevos o Cambados, 2-0 en Purgans e despois 0-1 na casa, madre mía, que está en terceira hora. Pau tremendo, non? O ano pasado, ahora imagino que ascenso outra vez. O Cambados jodeunos, pero pasounos por encima, pero mereceu ascender ele, por menos pasar contra nós mereceu pasar ele, nos alá non tiramos a portería, aquí casi tampouco, vamos. Este ano, a ver, o objetivo, visto ahora máis ou menos, eu diría que playoff. Ahora sí. Ojalá que primeiros por ter xa uns máis de vacacións. Eu puxen vos primeiros nas miñas predicións, Moi ben. Confío, non me jodades, non, para, metín mentiroso. Estou mentindo. Queda ben, é un queda ben. Estou mentindo. Pero alguén... É un queda ben. Metín o sentirse. Vai, Pois ben, tes. pois moi ben, pois para un canto. O ano pasado descendino, tiña que compensalo, pero... Descendeches ao Santirso o ano pasado? No, descendino. Descendeches ao Santirso o ano pasado? Sí. Uf, arriesgada esa. Sí. Ese por Xa aí foi columpiada, incompetencia pura e dura. Pero alguén meteu a Negreira líder, non? Que puxo gol ali. Algún vin que era que meter o Negreira. Sería de uns hereros. O Boderos, que vos quere ben. Despois Non entraba. estaba de líder, estaba no playoff, pero aí arriba sí que Sí. este ano sí que nos dachedes aí. Sí, pleno de playoff ou líder, fijo. Sí. É que iba a decir, que Martín o ano pasado tamén joderon Chemprelloz, o Beluso. Sí. O sorprendente Beluso. Joder, como nos joderon os do sur, Sí. Pero, bueno, son máis do norte tamén. A todos, os de preferente norte a todos. Hai máis nivel. Non sei, a ver, a nós, a verdade, a eliminatoria para mí foi bastante igualada. Ao final meternos no 94 de cabeza na volta, pero aquí eu creo que fomos superiores no noso campo, en Sofán, no Carral tamén era moi difícil. Ali, bueno, ali somos moi fuertes pues, Sofán ali é un equipo complicado, entonces tivemos varias para meterlles, non metemos, despois na volta empatamos, creo, na casa, non? 0-0. Creo que sí. Despois alá Moi ganaronnos, pero xa che digo, foi moi igualada hasta o final, e de feito expulsaronlle a un, no 90 expulsaronlle a un xogador. Na seguinte xogada de córner, de cabeza, gol. Sí. Nada, para casa. Que dura, tío, ese É jodido. E no Negreira que despois do non ascenso houbo, porque claro, moitas veces un equipo cando está aí, sobre todo eso, que non contas moito porque é recién ascendido, tal, chegas aí, hostia, pode ser moito batacazo, non? Pero acusou no vestuario. No, a ver, no, tampouco, como era algo que tampouco tiñas de primeiro, sabes, o objetivo ese que se nos foi dando pois pouco a pouco, bueno, merecemos estar aí. Pero creo que, a ver, pensando fríamente, o equipo tampouco estaba preparado para ir para terceira. Entonces, para ir para terceira, primeiro tens que facer as cousas moi ben en preferente, ser bastante superior, non che digo montañeros, pero bueno, tens que ter xa un proxecto... Sentarte. Sí. Efectivamente. E agora, pois mira, o tema este do copo, pois económicamente, pois benche ben para a hora de seres capaz de ascender ou, bueno, facer un proxecto un pouco máis ambicioso. Entonces, non foi... É máis que o Cambados pasouche por encima, sabes? Entonces, pois mira, asumíchelo a punto e po ano pois intentar facer tamén así un proxecto competitivo e intentar, bueno, pois estar o ano pasado estivemos arriba sin contalo, a pouco que sumamos xogadores, ao final fixamos a Martín, que é dos mellores extremos da categoría, fechache a Adrián Pereira, que é dos mellores media punta. Ao final, bueno, pois sumache xente de calidade, acertaches cos fichajes e imos a intentar. Este ano, pois sí que se non ascendes ou non faz playoff, sí que é un pouco máis hostia que o ano pasado, vamos. Total. Levas 4 goles, Alberto. 3. 3?
Pero bueno, Un foi na 4 Copa, leva claro. Adrián é verdad, Pereira. un foi na Copa. Claro, un foi na Copa. Pero eu quería preguntarche, a vos ritmo esta tempada, un número de goles, se te queres mollar. A ver, se hai 10 penaltis máis, pois... Nah, o ano pasado marcaches. Sí, pero bueno, ano pasado estaba aí de media punta, así que chegaba moito máis. Este ano estou aí máis de, bueno, estou medio centro, estou máis atrás, bueno, vai ser máis jodido, pero bueno, sí, a ver, intentarei marcar, levo 3, pois, Andas fino, ponlle que 10. 10 sería unha boa cifra, estando de medio. Non está mal. Anda subindo as súas cifras, Eu estou vendo aquí a túa carreira, cada vez eres máis goleador, Cada vez hai máis minutos tamén. Sí. Bueno, hai que poñerte. Cada vez hai máis minutos, sí. E Martín, pois, a ver se superas a decena, É Sí. o que falta, o mellor, un pouco subirlle a nivel goleador. Sí, probablemente. Andas fino tamén, 2. Sí, levo 2, matei Marquinho o Dubra outro día 2, pero... Nunca chegaste aos 10 goles, non? No, a verdade é que é un... Bueno, igual é o... 9 fai 2 anos. No que máis teño que mellorar se cadra na toma de decisións cara á porta. Pero bueno, a ver... sí, nunca fui moi goleador. Pero este ano... A ver, se chegou a decena está moi ben, eu planteo ese objetivo. Bueno, aquí, planteo aquí. Chega Ahora fijo, mismo, sí. pasa dos 10, sí, hombre. 10 goliños cada un, entón. Se marcamos Bueno, 10 cada firmamos un, ya eso, firmamos sí. cada un. Si, no, si está en 9, deixalle tirar un penalti, Depende, Nada, se un deixo, 9 sí. no, Estilo Freire. E que tal co míster? Que tal con Adri Vázquez? Auténtico fenómeno, non? El conseguiu ascender no seu día con Negreira a segunda vez. Bo diante, bo extremo era, non? Sí, o xogador creo que, bueno, polo que teñen falado dele, eu vino xogar os últimos anos algún día co Dubra, que xogaba co meu primo ali en Dubra, bueno, era un xogador diferencial, non? Moi rápido, moi... E como entrenador tamén, que eu de momento, bueno, levo pouco, pero de momento estou moi a gusto e moi ben, sí. Anda ben, un tío de Baña, ademais, da Baña. Sí, a ver, é da Baña, pero é como se fora De de Negreira. no pueblo, sí. O sea, a mí xa me entrenou, o sea, eu tería 11 anos en infantiles, xa conozo de hai moitísimos anos. Bueno, é un amigo, e cando pita ao final é un amigo, depois é un entrenador, pero depois é un amigo, pero entrenando é un crack, a suerte que temos nós en Negreira é o entrenador que temos. Para nós é Pois, básico. Cando marcha Adrián temos que marchar todos aí. Pois a Real anda buscando adestrador. Cuidado. Imagino. Pois se cadra, Valía, fijo. é o noso punto fuerte. O entrenador que temos, xa te digo, da categoría debe ser o mellor, en terceira, pois tamén podería estar tranquilamente, pero bueno, nós temos a suerte que está con nós, e ojalá bote moitos anos, porque O ano que ven en terceiro. é figura, ojalá. É das poucas figuras imprescindibles que temos en Negreira, o entrenador, o corpo técnico en general, pero bueno, pois Adrián a cabeza visible de eles. Sí, señor. E a nivel de xogadores, a categoría, bueno, a categoría que como falábamos antes, moi disputada, sobre todo na parte alta, hai equipos este ano, vos equipos e tal. Algún xogador que vos guste de outro equipo, que ficharíades para o Negreira? Alguén que vos sorprendera ou que vos sorprenda, que xa conozades, que ao final a categoría conocedela de sobra. Un por línea, o mellor. Un cada un. Sí, un xogador por línea, podedes vos poñer de acordo, un xogador por línea para fichar para Negreira. Pero parece normal estar xogando ao Candy Crush mentras entrenamos. Eso, mister. E despois non sabes nin cando xogamos. Nin como xestionar o equipo. Tranquilo, rapaces, que parece que nacistes onte. Gracias ao club, teño todo controlado. A revolucionaria aplicación O Club chega para transformar o mundo do noso fútbol. Grazas a O Club, adestradores, xogadores e pais poderán xestionar entre todos un equipo de fútbol. Pero vainos recordar os horarios de entrenamiento, o club. Pois claro, O club será un punto de encontro para pais e xogadores. obvio, pequeno amigo. Con O Club terás todo relacionado co teu equipo ou o dos teus rapaces. Como nos gusta o club. A ver, o porteiro a Fedello. Sí. Porque, bueno, tuve con ele en Noia, aparte de que... Expulsouse outro día. Outro día fixenos Fixen un un favor, favor, expulsamos aí de colega e tal, xa por ese detalle. Pero no, a Fedello estuve con Sí. ele en Noia, para mí Sí, o conozco espectacular. tamén. Espectacular, como persona, como porteiro, para mí un tipazo, é moi bo amigo meu, e o porteiro a Fedello sin duda. Defensa non sei. Como hasta ahora, non sei... Un estilo Paco. estilo Paco, cheganos como un. A Paquiño, min cheganos gusta como un. moito Rellán, o do Santirso, que xogou outro día contra nós tamén. A ver, bueno, estamos cintos do Santirso, pero... Eu xoguei con ele en Colasanza. Que somos que sufres máis. Hasta ahora tocoume con vos polos, cuidado. O do Ordenes gustoume o lateral esquerdo tamén, que... Anda fino, Ordes. Si, o Ordes que está aí, está de líder. Quen é o lateral esquerdo de Ordes? Non A sabemos. verdade é que non lle sei o nome. Pero non sei o nome. O 3? Sí. A mellor leva o 15.
Non sei, a verdad. Ya, pues, vale, non sei o nombre, pero o Di Martín Carabo tiña que ser gol. Bueno, era rápido, era fuerte. Medio campo. Para competir aí que Grupo- falta vos homes no medio do campo. Medio campo eu ficharía a Perlita Brais Calvo. Sempre me molou. A Bo Perli. xogador. Xa o quixen traer, pero bueno, quixen non traer. Dixen que, pero bueno, o Lalín Claro, non se pode competir. veo ¿no? transatlántico e hasta seminario. Podía facer un esforzo feiraco aí, para traer a Brais Calvo, darlle leite A gratis. ver se bueno, batidos ou yogures, eu que sei. Pero, pues nada, este ano non se nos dou. Pois a ver se po ano, a ver se po ano. Quedáballe máis a man, el non é de Calo ou por aí. Sí, non sei, a ver, quedaría, pois non sei, pero bueno, eu que sei. Veo aí os jeques estes de Lalín, joder, no, pero sí, o Brais Calvo sempre me molou, bueno, sempre gustaría, me uso non outro que no, a Teira do Ribeira. Tamén Teira. sempre quixen, bueno, sempre me molou porque daslle un balón e tamén non o perde. E por noso estilo de xogo, de, bueno, de querer ter balón, de atacar, vai sempre pa diante, a mí outro, un xogador que sempre me gustou tamén aí no medio. E un atacante, mellor un dianteiro do centro, ou... Que que dis? No, meu Cristian, o irmán d'Ángelo, non... Cristian Liñares. Claro. Pois mira, tedes na casa o irmão, pode Sí, convencelo. tamén, bueno, intentámoslo, pero tamén, pois veo o Lalín, polo que sea, e volveu non a joder, polo que sea, entonces... Que se lesionouse agora, non? Sí, Pode ser. jodeu, rompeu a clavícula, creo. Hostia. Unha baixas Menos así. mal no fichar agora. No, coño. Sí, jodeu a clavícula, creo que aí entrenando, a ver, non sei, 4 ou 5 meses, creo, pero Sí, sí, no, febreiro, así falaba año. O Lalín que a súa sorte, tú non sabes. Xa ves. Sí, non se lle mal nese aspecto con Cristian, tuvo mala sorte. E falando un pouco da vosa traxectoria, porque témola por aquí apuntada, temos cousiños, non? Porque ti eres canteirán do Negreira, Alberto. Debutaches con 17 anos no primeiro equipo, non? Home, non sei, para ti xogar no Negreira ten que ser moi especial, imagino. Sí, a ver, ese ano, a verdad que foi un ano do hostia, foi un ano espectacular. Además estaba con Ángelo, estaba con Tato, Mariño, Rodia, pero Gonzalo, sigue aí, con Gesto que estaba no pasado. Óscar Vidal, o segundo entrenador, estaba aí tamén. Para mí foi, bueno, un ano animalada, era juvenil de segundo ano e xogaron bastante porque era unha plantilla corta. Co líder de preferente. Non quedastes primeiro? Sí, ascendeuse de sobra, ademais, creo. Joder. Porque era unha plantilla corta de 14, pero os 14 que había eran unha salvajada, era un equipo de segunda división. Entonces, bueno, pues ascendeuse relativamente fácil. E a verdad que tuve, bueno, a suerte de xogar moitos minutos e para mí foi un ano espectacular, máis sendo de Negreira, con 17 anos, xogar con García Calvo, para min era, sabes, era como xogar no Bernabéu. Claro. E despois fichas polo Campos, para xogar en juvenil, pero estás ali no Campos. No Campos para juvenil, despois, bueno, estuve aí no senior, pero... Con Iago Iglesias, Estuve con Iago, pero aí non se me deu ben. Pegas bastante ao xogo de Iago Iglesias, non foi ben? Sí, no, a ver, o primeiro ano xa non era para Forcerido en enero, e despois o segundo, creo que son 700 minutos ou por aí, cando ganamos a Liga. E bueno, ese ano creo que, bueno, que sí que pudín haber xogado un pouco máis, pero bueno, tampouco había uns xogadores da hostia. Eres moi novo tamén. Sí, a ver, pero bueno, creo que ese ano sí que pudín haber xogado un pouco máis do que xoguei, tampouco, sabes, ser titular, nin, bueno, entrar, salir, bueno, o que xoguei máis ou menos, pero bueno, Iago aí sí que me dou bastantes oportunidades, de feito o día que ganamos a Liga en Arenteiro fora titular. Entonces, bueno, contaba pa Iago, e depois ao seguinte ano nada, lesioneime da pubalgia, que me tuve que operar e despois Todo o ano fora, prácticamente. Nada, depois xa tuve un ano e medio parado casi. Depois xa nin O ano anterior ao ano de ganar a Liga no Campos, cedente ao Bertamiráns, Sí, non? fora aí a Bertamiráns. Eso que foi o ano que baixaron o Bertamiráns de terceira. Estaban, sí, claro. No, baixáramos de preferente a primeira tamén ese ano. Ostras. É que fora, claro, cando empezou a caída libre do Bertamiráns. Bueno, e máis aí en Bertamiráns tamén viña do natural, do San Lázaro 2, que era natural tamén, e tuvera tamén 2 meses parado, a esa cesión, nada, doseme tamén como a carallo, vamos. No caso de Martín Canteirán do Dumbría, este ano xogades contra eles. Non sei, terás ali moitos colegas ou eso xa quedou moi atrás? Sí, teño ali, bueno, ostras, que final estive fui ali con moitos dos que están. Bueno, agora xa non quedarán tantos, pero sí, conozo a bo equipo do Dumbría. Sí. As instalacións. Esa sí que é a miña aposta instalacións. persoal, metimos en playoff. Chegarán. O que pasa é que lesionouse lle atrás bastante xente que tiñan aí andando ben. Pero bueno, diante teñen dinamita, o Diego Estevez e compañía. Teñen bo equipo, a ver. Sufrir non creo que sufran, van a estar aí peleando arriba. É algo máis reciente o do Sofán. Este ano pasado estuveches ali, como ves o Sofán este ano? Ben, sí, que a verdad que ao final o ano pasado marchamos
bueno, por circunstancias marchamos de varios, sobre Circunstancias. todo a zona de arriba. Sí, a ver, cada un... Ao final temos a nosa vida fora do fútbol, non? Se viviramos desto, pois teríamos que mirar esas cousas, pero bueno, a min queda máis cerca a Negreira, entonces, pois, antes vivía na Coruña, por eso tamén abarcaba eses equipos máis de aquela zona. Ahora Estabas estou... estudiando ali, non? Sí, estudiei na Coruña, estaba, bueno, iba a Carballo. Mal que acabou de estudiar. É normal. Si non salía do sofán, en sofán viviches momentos espectaculares. No sofán estás subiches moi de preferente a terceira, fixeches un gran ano en terceira sendo un chaval. Sí. Que tes agora 24, canto tiñas aí? 20, non sei. Sí, tiña creo que 20 Joder. anos. E despois por eso che fixa o Paio Saco, que tamén tiñades bo equipo ali. Sí, en en terceira. Sí. A ver, terceira é complicada, sobre todo para esos equipos que, bueno, que son máis humildes, non? O fan a final éramos, nunca estivo en terceira, éramos todos, si que houve xente que xogara en terceira outros anos, como Iván, Alexandrio, pero bueno, xa eran máis veteranos, chegamos aí, bueno, e sufrimos, foron anos tamén complicados. O Paio Saco salvámonos a final. Bo equipo en Paio Saco. Sí, ali está a xente de sempre, estáse moi ben ali tamén, calquera os dous equipos nos que estuve increíble, en Sofán, Mellor que é unha Negreira. familia. En Negreira tamén, é unha familia. A verdade, tive moita sorte, nos 3 equipos nos que estuve tamén estive moi a gusto. En Negreira tamén, de momento, moi ben. Nada, sí, en Sofán estive en eso 5 anos, moi ben. Sí, señor. Tamén moi a gusto. Alberto, ti ascendiches fuches para o Negreira despois de pasar polo Noia, fuches a casa e dar unhas clases por ali, querente ben, non? En Negreira temos unha pregunta aquí dun tal Porte 121 que di: Albertiño, por que te chaman o mago de Campo Longo? Pois o do, bueno, que vos comentaba antes, o do mago de Campo Longo ven de cando estaba aí no Compos, que o speaker, bueno, tiña, pois cando decía o nombre de tal, tiña para todos un pouco, bueno, pois a mí me quedou o mago de Campo Longo, ainda que non xogaba un día, sabes, o mago estaba igual. E agora o mago de Campo Longo nos entrenos, depois os partidos non era capaz, pero si, ven aí do Compos, da época do Compos, que tiñamos aí, bueno, apodos todos, a min quedoume esa ven de aí. Estou me dando conta que este ano pode ser como o ano que ascendedes de primeira a preferente, porque ti chegas a Negreira, xogas os playoffs e caedes, creo que contra quen foi? Contra o Miño, pode ser? Contra o Eume. Contra o Eume. E en penaltis. Sí, o penaltis. O ano pasado caedes contra o Cambados, pero o ano seguinte xa gañades a Liga, que andaban bastante canso o Puebla e o Cordeiro. Tivemos que ir á última jornada. E a Estrada. E quen marcou o gol na Estrada? Pois parece que foi Dios, pero foi un eu. Así, fixache os deberes. Como non, había que facelos. E como foi marcar ese gol, celebrar despois un ascenso a preferente despois de bastantes anos que o Negreira sempre facía vos equipos e... A ver, sí, é máis de preferente a terceira, bueno, a ver, mola moito máis porque ao final é para a terceira, pero de primeira preferente tiñamos como esa necesidade de ascender, porque xa levábamos, creo que levaban 4 anos, e, bueno, por circunstancias, bueno, fora para Noia, despois a pandemia, despois por motivos laborais non viñera para aí, viñera ano de primeiro, bueno, anterior co eu me viñera uns meses aí, que apenas xogara. Ese ano, pois, había, a ver, aquí para ascender, non había máis, era para quedar primeiros e punto. E ainda con todo eso, tivemos que ir hasta a última jornada a ganar, bueno, a Sporting Estrada. Pero... Que descendeu. Descendeu ese día, estaba descendido. Ou estaba descendido xa. Gracias a Dios que ese día estaba descendido. Pero si como no... se xogara algo... E ainda así 0-1. Ainda así 0-1 gracias a Dios. Temos que dar as gracias a la casi na Estrada. Pero bueno, había necesidade. Cando se ascendeu ese ano foi de alivio. De por fin volvemos a preferente. Bueno, estamos pouco a pouco volvendo ao que era o Negreira, pero... A terceira celebrase obviamente unha animalada, pero ese ano era como alivio de, bueno, estamos volvendo pouco a pouco. Entón, pues, bueno. Sí, é o camiño a seguir, bueno, falamos antes, non? É seguir ascendendo ao final de Negreira. É un club que ten que estar por encima de preferente, penso eu. Sí, a ver, preferente, arriba, terceira tens que ter xa, para manter terceira tens que ter xa, bueno, cartos, tío. Tens que ter xa unha plantilla, porque senón non compites, pero normal é que vais. Podes dar un ano, pero manterte varios anos en terceira. É complicado. Sin pasta é jodido, pero bueno. Porque a canteira, como anda a canteira do Negreira? Antes só, joder, era unha canteira moi fuerte. Temos unha pregunta dun tal Tomás.tss, que opinades da canteira do Negreira? Supoño que alguén que xoga na canteira do Negreira. Sí, a ver, a canteira ahora, bueno, pois volvemos a empezar outra vez porque hasta aí 2-3 anos creo que só había non sei, unha categoría, xa le vin, ou non sei como tal, entonces empezar de cero,
para nosa canteira foi algo básico, porque xa dá igual que tes en División de Honor ou como tes na última categoría. A canteira para un equipo como a nosa Sí. Agora estános axudando, xa se ve, o outro día marcou o Guito, bueno, non sei se tedes pipiado, pero O Guito, no. está vindo un Bo xogador, juvenil con nós, sí, moi bo, De sí. que xoga? media punta. Sí, Talentoso, zurdo. sí, Hai que fijarse un Guito o día da Copa. Vai xogar na Copa, o Guito. non sei, pode ser. Minutos terás, Sí, seguro, a ver. porque además Corea xogou, Veu- seguramente teña ese premio. Sí, seguramente, sí. É como Adrián Pereira, pero con 10 anos menos. Sí, es un como é isto de Eros ti controlas de FIFA, un rellén destes ou como? Efectivamente, Rillén. Rellén. Os que volven xogadores que se fai que volven salir. No, pero moi O bo. Messi, cando aparece despois con 17 anos outra vez. Efectivamente, retírase Messi e de repente sale un agente libre que se chama, eu que sei, Manolo Tesi, en vez de Messi, Tesi. argentino que naceu no mesmo día. Pues sabes que é Messi. Vale. Para acabar xa con esta parte da entrevista, son dúas preguntas pa Martín. Unha quería que me chamou a atención, que ano pasado é verdade que gañades un 3 en Negreira e despois palmades un 2 no Carral, pero quería saber por que che botaron amarela no partido de volta, que bueno, botaron unha amarela, vimos por aí, a mellor pegaches unha hostia No, Paco. creo que fora... no, que va. Non sei, recordo que foi, creo que por protestarlle algo ao árbitro. Ah, Que non bueno. soume moito de falar, pero bueno, ese día... O que sí que debe de ser de falar é Freire, non? Freire Foi máis. algo máis encendido, sí, que a mí. As mías amarillas son así. Ou por protestar ou por matar a alguén, sí. Hostia, é que... Ah, no, nada. Iba a decir que no Compos botaron 10 amarillas en 12 partidos, pero eran victorias. Equivocaban. O ano pasado botaron 7 amarillas, o teu récord. Este ano levas 3. Pois Vas buscando, poño que 7, 6 foron por tar, bueno, sí, por falar. Sí. Este ano vas buscando o récord, A primeira xa foi co Lalín, xa por, bueno, casi deu un balonazo a línea. Esa, menos mal que non lle dei, que senón xa era roja. E a seguinte, pois eu non sei era cal. A seguinte foi unha patada en sofán, tamén. Unha patada en sofán que era naranja, pois claro, de amarillo. E a ver, xa vamos, agora parei un pouco hasta que me cae así outra por protestar. Unha porra de tarxetas para este ano. Leva Este ano máis, Sí, por eso digo. Vais as Un par de pasado sancións. media punta, Sabes, sabes? máis Que non- atrás, tes que... Que non, Cadián dicíame que non sabes, non tiña nin que defender casi, foron por protestar que estaba Adrián contento comigo. Pero este ano que teño que defender e andar a correr por aí, caña máis, Cantos foron ano pasado? 7. Pois poño casi 2 ciclos este. 10 goles e 10 amarillas, perfecto. Máis ou menos, sí. E temos unha pregunta para Martín. Pode estar por que di, preguntalle pola rápida adaptación ao equipo, sobre todo na cantina. Non foi a pregunta esa. Brais, fijo. No se pode decir. Isto é Nada, moi ben. Eu, bueno, creo que esas cousas son as que fan piña, non? E ao final, ao chegar a un vestuario novo, pois intentas integrarte desa maneira, e así que é verdade que Negreira, pois... bebendo como que máis. No, como que máis non, hai ali moito enfermo. Pero, bueno, a ver, eu iso, intento integrarme, e ao final é iso, facer piña fora do vestuario, do campo tamén, que creo que é importante. E iso, Negreira tamén hai un bo grupo nese sentido, pois, nada, aí estamos, non? Sí, se entra un 10, fora é un 15, fora é un dos nosos tamén. Fora é un dos meus, a verdad que é unha maravilla. Uno porque de hai nós, que fichas que é moi bo, pero despois non sabes, non che dá, non queda a tomar nada, non che dá bola ninguna. Non vale de nada. Prefieres ti que Claro, sea como ahora, peor, sobre sabes, todo- que non lle apunte, pero sea bo tipo. Nestas Como categorías, Martín, ao pois, final, pois, como tens que Martín, fazer, temos vas a pasalo suerte. ben, non, ao final... Sí, os para con viernes- Martín temos a suerte de que aparte de ser bo no campo, despois fora tamén é un 10 de persona. Tamén teño suerte con atopar xente como estes, que ao final... Que bonito. Verdade que sí. Temos outra pregunta especial por aí. A de Feiraco. Sí. Preguntarlle por Feiraco e os seus eventos. Non sei que... A Freire. A Freire. Non sei a que evento se refire, podenos contar un pouquiño. Supoño que patrocínate Feiraco. Sí, por lo que sea, creo que nos patrocina Feiraco, sí, é, bueno, o principal patrocinador, pero sí, eu eventos levo uns cuantos, desde que vim pa aquí, sí que levo, bueno, 2 ou 3 ou así, ando yo jodendo batidos, yogures. Outro día nos fomos a Martín aí ao día este do leite e repartir, non sei, 300 litros de leite ali aos chavales. Pan de solí, mano. Bueno, pasámolo ben, e son eventos que, bueno, que ao final danche moita visibilidade ao club e nós pasámolo de maravilla. A xente pois, que van de Feiraco, e máis, a xente pois, é super simpática, que se enrolla, que, bueno, que nos dan bola. Sabes, que é moito máis fácil darche bola, pois, ao Depor que ao Negreira, sabes? Sí.
Pero bueno, pues miran por nós, é verdad que é para, bueno, é de agradecer a xente que está traballando en Feiraco. A verdade é que o de Feiraco xa velo así na camiseta xa é de equipo grande, Sí. Eso recorda a tempos... O Feiraco Team, non? Non vos chaman un pouco así? Non sei, pero bueno, antes había unhas camisetas moi chulas co tema de Feiraco. Sí, de feito esta que teño, non sei, bueno, non sei, dixenlle, para tendrá que poñer a venta e tal, non se pudo aí poñer a venta, non sei por que rollos, está, bueno, eu conseguín aí ponos contactos. pero sí, está moi chula, sí, está moi chula. Moi ben. Despois temos outra que che preguntan que cando vai recibir o piso que tes en obras dende hai 3 anos en Negreira, que se xa ten cociña, lavadora, etc. Vai, eso ahora estudo, fijo. Eso é outra que, bueno, comprei un piso en Negreira que era junio do ano pasado. Eso era pa marzo, estamos xa en outubro. É que as reformas, En Alberto. septiembre eran un par de meses máis, xa estábamos casi nos par de meses máis. Ao final, pois, vou ter que matar a alguén, pero bueno. O piso está ali, pasas por ali, ainda outro día que pasamos co camión celebrando, xa había puta coña. Estábamos xa chinando, porque, hostia, vivo nunha aldea a tomar polo cu, hostia, joder, máis porque para salir de festa e así... Soferíamos a súa nai de vir por nós outro día, final, Ah, tú a nai deseando que charremos do piso. claro, porque se teña que chamar a todos os viernes, a todos os domingos, ao pobre, pois... Todos. Todos os viernes e todos os domingos, normal. Non ganamos para gasol, entonces, bueno, máis que nada por eso, para non molestar a meus pais, porque, bueno, a cociña, bueno, pouco a pouco, para que encaixa unha cama para tirarse, porque ahora tirarse no chan jode un pouco, sabes? Pero bueno, a ver se con suerte, a ver para Reyes, se veñen os Reyes e me traen o piso dunha vez. Complicado tratar. Os albañíes e así van moi ao seu ritmo, Nada, nin pagando, a verdad que cuidado, deben ter chollo. Sí, flipas, Porque, hostia, sí. Bueno, pasamos aí as preguntas da audiencia. Sí, Temos un par. pregúntanos, temos aquí 3 ou 4, pregunta Alex Otero Vázquez. Alberto celebraría esa clasificación para a Copa do Rei cun chupito de veterano. Que grande, ese é o preparador físico, bueno, Sí. está ahora o prepa. Temos pasado moitas noites ao máis el. Sempre tomamos aí un chupitiño de veterano que nos mataba aos dous. Que é? Coñá, non? Sí. Sí. Que chupaba eso, como a diablo. Home, eso quenta o corpo. Sí, me cago. xogar non xogaba, pero despois de festa era o 10 tamén casi. Pero sí, wow, moitos recordos aí co prepa, bueno, un tío verdad con un tipazo, bueno, se ascendemos ou pasamos aí ca Real, invito ya un chupito a dos ou os que fagan falta. E despois temos unha de, bueno, xa falamos da de Tomás.tss, de que opinades da canteira. Temos unha de Maruco _89 que Dúas, di, máis ben. sí, unha para Pereira que lle sorprendeu a Pereira máis do vestiario do Negreira. Xa falamos un pouco, pero bueno. Sí, de vestuario, non sei. Bueno, é eso, é un vestuario moi acolledor que hai moi bo grupo, vese xa desde ao final, bueno, os resultados así tamén van por iso, ben. Bueno, é un grupo eso, de amigos, viñeron de amigos, e son conocidos ali, pois si, acollente moi ben, e estáse moi a gusto, verdad? Non? E despois a de Alberto. Outra para Alberto, de Maruco 89 tamén. Bueno, son varias preguntas según este. É que temos despois unha de quen é máis probable que... Sí, bueno. Para Alberto, quen é o máis pijo do vestuario, o máis chisto, que será máis chistoso, Chistoso, sí. o máis roñón, o máis vago e o máis desordenado. Quen é o máis pijo do Sí, vestuario, Alberto? casi o pijo. O máis pijo, pois diría ainda Paco. Diría Non o Paco. diría nunca. Eu tampouco, verdad? Sorprende. Bueno, sí, además gustalle moito ir por aí de viaxe ca facer así cumprir o ciclo de 5 amarillas, ir por aí de viaxe, levalle moito de... E vai moito ca, bueno, ca rapaza que ten, ca moza, e saca moitas fotos, e nese aspecto é máis así... Algúnha vez, sabes a ciencia certa si Paco algunha vez forzou tarjeta para ir de viaxe? Bueno, temos sospechas aí. Unha patada que pegou sin sentido o escairón, pero bueno, en principio... Fijo. Un tipo aí por atrás. A donde foi despois da patada esa vista que iba? A Toulouse, creo que fora. Mítica patada domingo, lunes en Toulouse, sabes? Chámalle paro, O mítico viaxe que organizas de un día para outro, como se vas a ti, sabes? Pois, polo que sea, mirou aí Iberia, pois había un viaxe a Toulouse, e colleu. Sabedes que eu facía iso tamén bastante, no Cire de Melide? Un paisano voso, Javier Chenel. Chenel tamén. Facía moito. Pues, Tiña un viaxe anual e pues, sí. Forzaba a amarilla para... Bueno. A ver, é lícito, non? En parte. Sí, a ver, A ver, Paco telo que ir ten dous. preparando, xa son 5. Telo que ir preparando desde... Pois eu dicir a Chenel logo para semana, a ver se o vexo. Sí, sí. Acabémolo ver, pois cales eran as outras todas. O máis chistoso. O máis chistoso, a ver, diría che Celia, é moi pavero. De Celia, Sí,
Sí, Cheli, un trono de porteiros moi pavero. Sí. Brais, ti. Brais, bueno, cabrón, Omar Roñón? Gonzalo. Gonzalo Sí, no, Omar Roñón é Gon, sí. no campo, incluso. Sí, no, Omar Roñón é como teño día atravesado, no, é Gonzalo. Tipazo, pero sí, o máis vinagre. O máis vago? Ui, Uf. a min pégame Alberto Freire aquí, non sei por qué. Non te creas, o Manu Mayán, Manu vago que, cuidado, non corre nin para escapar da policía. Por último, o máis desordenado? Casi diría o mismo. No, máis desordenado de ti, non sei, a ver. Non sei, no vestuario tampouco é que haxa... A ver, algún dos novos, da xente máis nova, máis desordenado, que se diría Peque, Rulo, Fabián, Mano, algún destes máis, bueno, máis novos, sí. Moi ben. Pois que vos parece se damos entrada a Eros López e vos fai un show e movidas así moi divertidas? Venga. Perfecto. Vamos, Eros. Ao Furancho Furiño. Pois aquí está Eros López Que pasa, para rapazada? este Furancho Furiño. Que tal, como estamos? Moi ben. Está quedando moi chulo, E ganas de copa ou de copas? Das dúas cousas. Así me gusta. Esa es la actitud. Bueno, nada, primeiro vamos facer unhas preguntiñas curtas aí na busca de anécdotas e logo un test de compatibilidade. Vamos a ver como de compatible é esta parella de Negreira. E comezamos por un hobby. Eu diría o pádel. A min gustame ler. Cal foi a noite que máis vos liastedes pós partido? Post. Post. Nada. No, presa non é nada. Eu cada 15 días. No, o día do textil despois. Quen é o compañeiro máis liado? Hai varios, Lagares, Brais... Sí, eu Freire, Xalio non, pero sí, Lagares, Verdullas, sí, Martín, eu, os mesmos máis ou menos. Sí. Como se lleva agora, non? Botou moza? No, desde aí así, porque caderalle isto de que se desmayara ali no campo da Unión. Entonces desde esa non pode beber nada e tal, ao final se non bebes, pois líaste menos. Queres que non. Sí. Pero si coidas moito, tens que cuidar moito máis, entonces, bueno, pois sí, sempre intenta disfrutar o máximo, pero bueno, sempre intenta non pode estar a 6 da mañá como estamos en Martín, se cada, sabes? Non chama a súa nai. Efectivamente. Cal foi a viaxe de equipo máis divertida que tivestedes? Ollo, non ten por que ser por alegría, senón por cousas que pasaran. Hasta Bueno, ahora. estilo, que... Bueno, nós os dous e eu tampouco tive moitas con el, pero ou algunha por se separado, sabe el... así que recordades moito... Fome por separado, foi no Compos cando fomos contra o Español B nos playoffs, ou co Salmantino, bueno, co Tarrasa, pois son que experiencias que sí que, bueno, non se dou ben en canto ao resultado, pero son experiencias sí que, bueno, inolvidables para min. Eu tan longe non fun, así que Cantabria con estes. Un ídolo da vosa infancia. Eu nunca tuve así un referente futbolístico moi claro de... Gustaba moito no seu momento cando fichou, bueno, son de Madrid, Di María ou Isco, así... Eu Iniesta sempre me encantou. Ollo porque esta ten que ser entre os dous, A que 3 compañeiros levaríades a gastos pagos a Punta Cana? Os que paran sempre, non? Sí. A Brais, a Lagares... A Brais, a Laga... E a Celia, que ainda que non está, é pa ver o que flipa. Sí, a Brais, a Laga e a Celia, non? Venga, esas tres. Que foi o máis extraño que vivistedes nun campo de fútbol? Uf, que pregunta. Pois é o do Celia, verdad? O de cando se desmayara ali en Unión, nunca me... Espero non volver a vivilo, ademais cadroume de cerca ali ao lado. Ten que ser... Estaba como daqui a un metro, vino así que é redondo, e a mí me pegaronlle un tiro este da grada, que eu ali, estaba lle, bueno, como non sei como se chama o rollo que che dá, pero temblaba, movíase, estaba cos ollos cerrados, bueno, foi un chungo ali que lle, tardaron en reaccionar, o día chovendo, diluviando, bueno, prefiero non, bueno.
É un susto. Sí, un susto de carallo, porque non sabes ben como reaccionar, nin que facer, sabes? Pero bueno, é máis o nai por ali, que ainda é, bueno, máis dramático todo. Pero bueno, eso foi para min o peor, sí. O peor que me vin foi eso de Celia. Eu historias raras creo que non teño ninguna así, moi un campo de fútbol, non? Cal é o vosso guilty pleasure? Eso que é. Tomar unha caña despois de xogar, non? Algo así. No, é Non, como así. algo que un placer prohibido Chocolate, que ou sea, teñáis, ah. ou incluso algo que vos guste moito e a xente pense que non vos pegaría absolutamente nada. Hoxe en día o de ler, verdad? Sí, a verdade Sí, que non eso... está moi Pouca xente agora... Bueno, sí, claro, a min gustame, verdad. Collenlle gusto, de verdade, lía de pequeno cando, bueno, obligabanche así un pouco, perdinlle gusto despois. Non sei, gustoume moito el asesinato de Platón, a verdade. Agora estou lendo un que tamén dá moi ben. Pois o meu é dormir, tío. A min dormir flipa, ¿no? Cal é a maior ensinanza que vos deron? Bueno, eu, gracias a Dios, na miña casa teño, bueno, meus pais son xente moi sencilla, humilde, e iso é o que levo, non? Priorizar máis igual a calidade de vida ca bueno, os cartos ou outros intereses máis, non? Disfrutar do que temos e iso é o que levo deles, a verdade. Sí, é un pouco como Martín, creo que as nosas familias, eu máis Martín creo que somos moi similares na forma de vida, e as nosas familias creo que ainda máis parecidas incluso se cabe. É eso, ser sencillo, ser unha persona humilde, non facerlle a nadie que non queres que che fagan. Quen é o máis maniático do Negreira? Pois eu non teño ningunha... Eu tampouco, A ver, a son verdade. supersticioso en canto igual se faz un día unha cousa, sabes, se ganas, non intentar cambiala, pero tampouco son de moi maniático nese aspecto, non creo. Non sei se hai algún que... Bueno, o Verdullas metes ali ao vestuario antes, o porteiro, non? Pero non sei se é manía ou... Sí, non sei, diría che que Pero non... que fai lá? non hai Cambias, moitas bueno, maneras canta un raras. pouco antes o porteiro, se... Bueno, eu sempre vexo chegou ali no Sí, igual coche, ten non? máis E está unha ele rutina, ali sí. cambiándose xa, bueno, non sei, pero... Igual ten máis ir a unha rutina, pero creo que non somos ningún maniático, así, en general, non hai. Cal é a habilidade oculta máis graciosa do vestuario? Algún, que sei, un que cante ou algún que teña así... Pois algo Estribillo, sí, pois o Peque e Rulo, que saben todas as cancións que te podes imaginar, pois saben, as de orquesteo, de todo canto hai, sabes? Que depois nas churrascadas está directiva, así que poñen todo de orquesteo, pois os tipos nin que foran eles os que inventaron as cancións. É unha animalada, poslle Pantoja da Pantoja, poslle los ojos negros, poslle Bati, é unha animalada, non sei por qué, porque tampouco teñen, sabes? Teñen 23, 24, pois sabenas todas, a verdad que eu... Sí que... Va a moitas festas logo. Xa que va a moitas Pois orquestas. irán a todas as orquestas que hai. Serán estes fanáticos da Panorama, así, pero é unha barbaridade as cancións que saben de ser de bailar e tal. É unha historia divertida dun adestramento ou de algún momento desta tempada? Si, alguna que se vos Esta ocurra. temporada... Divertida. Ou algunha broma ou algo que Bueno, descendera. a ver, o día de... Non sei contra quen xogábamos, pero... Vidal trae así, o segundo entrenador trae así xogadas ensayadas para o partido, prepara o balón parado e tal. O día de... non sei que día foi, pero trouxe nos ali unha xogada do Arsenal esta que expoñen ali os 3, os 4. Sí, nos corners. E cando vimos que pasábamos contra a Real, imos soltar ali esta xogada ao Sergio Benito, vai flipar, como chama o entrenador, Francisco. Vai flipar ali que a xogada do Arsenal preparada. Bueno, pois agora era o que decíamos, as parellas sempre son ben recibidas no Forancho, así que hoxe toca test de compatibilidade. Eu vou vos facer unha pregunta do outro e vos tedes que intentar adivinar. Evidentemente o outro ten que permanecer calado hasta que haxa resposta. E comezamos contigo, Martín. Cal é a comida favorita de Alberto? Chourizo, sin duda. O chourizo. Sí, é algo que como diariamente. A ver, mola moito o chuletón, molame moito, non vou por ir ao bar se pido chourizo, sabes? Se vou por aí comer pido chuletón, pero na casa é un chourizo diario, sempre lle cae. Sí, tío, a nutrición é básica para rendir a alta
alto nivel. Como os comes? Frito? A pelo? Sí, no, Curao, curao. dal día, eso en casa de toda a vida. Pan fresco, chorizo de queixo, pa A mí diante. tamén me gusta moito o chorizo. Sí, aí acertou, sí. Alberto, o grupo favorito de Martín. Buah, a ver, tío. Non sei, pero de reggaetón eso no. Eso fijo que no, pero de grupo, pues non sei. Algo así, de Melendi, algo así parecido, bueno, algo así, ese máis rollo que outra cosa. Sí, Melendi mólame. Eu min... Dámola Leiva, así, ese estilo, mólame moito. Leiva. Pegaba, che. Sabía que reggaetón non era. Reggaetón. Martín, o xogo favorito de Alberto. Xogo o rondo, se vale. Videojuego, creo juego que de videoxogo- móvil, ou juego de mesa. Alberto non xoga videoxogos. A ver, xa de ese estilo, diría che, bueno, non sei. O día que fomos a Cantabria, estivamos jugando ao tuti, e vi así que ya, ben. Eso sí. Todo de taberna, todo de Sí, taberna. claro, é verdade. Alberto, o que mellor se lle dá a Martín no campo. Desbordar, poñer nos centros aí para uns caramelos que Gonzalo vai inflar, gracias a él. Bueno, está ben, sí. Martín, Vale. o exercicio que máis odia adestrando a Alberto. Pois os de físico, non? Os de correr, bueno, os que se fan en pretemporada, sobre todo, esas máis de resistencia, de... Están acertando. Va a facer un non? pleno, Alberto, o que peor se lle dá a Martín. No campo ou fora? Indistintamente. Pois non sei, diríache que fai casi todo ben, pero... Pois non sei, tío, peor que se dá a Martín. Pois eso sí que non te sei decir, tío. Porque a verdade que é un tipo que por ahora fai todo ben, o pouco que non ve, Acertou, Martín. fai... meu darlle ca esquerda, na fai verdade, todo costa. ben, pero sí, Sí, pois sí, entra. poño, darlle ca esquerda, sí. Pensei que ao mellor era sacar un 3 cando non salir ao ar. Bueno, aí estamos aprendendo. Cando fomos para lá xogando ao cabrón, perdeu el, así que pois ben, No. xogar ao cabrón. Alguna participa, non? Dábamos nivel, Estas 6 preguntas foron moi ben, Son as claves estas. pero estas dúas son as que deciden todo. Martín, o cubata favorito de Alberto. Hostia, pues... Notas que pido o seu, Diríache... Pero non sei se é. Sigrans? Euro combinado... Limón. Spray, non? Iba a dicir spray. Iba a dicir Sigrans spray. Spray. Iba a dicir spray. E Alberto, o cubata favorito de Martín. Barcelona Cola, non? Sí. Barcelona Para salir... Sí. Esta parella dá goles, Vai dar moitas Entendémonos, alegrías, alegrías. E agora pasamos, como sempre, as preguntas clásicas. Vamos a chegar máis a ti. E facemos a mítica que facemos sempre. A primeira, cal é o animal máis forte ao que lle gañaríades unha loita, vida ou morte, habitación pechada e sen armas? É Os dous jodida. xuntos. No. Oye, gusta. Sí. Os dous xuntos. O animal, Paco non vale, non? Baixádelo, Paco, entre os dous. Buf. Non, ó. traballo. Que nos mete, Wow. Imposible. No, no. Animal máis Paco fuerte. podería superar o boi e o tiburón, Sí, Balotelli, entón. Antón Escobar tamén co A que tiburón. animal lle ganaríamos nós? Entre os dous, Sin armas. Non é fácil esa pregunta. Non sei, é un... Entre os dous cambia ben o Sí, tema. entre os dous... A ver, entre os dous, sí. Os dous... Vamos Cuidado, a decir algo. podes botar moito Pode bicho. caer, Un becerro deses que tes A na un casa. becerro baixámoslo. Pois a un becerro Creo, aí. non sei. Sube la apuesta. Depende do becerro, non? Sí, pero bueno, temos os dous vacas, entón sabemos tratar aí cos animales. Pois vamos decir aí, un becerro, un veite. boi, unha vaca, o Sabedes que variar. queirás, efectivamente. Sabemos tratar os animales esos. Hai algún equipo polo que nunca ficharíades? Polo que sea. O mellor non hai, non sei. No. A ver. A ver, se... Eu que sei, un equipo así que vexas que se me chama e vexo que, eu que sei, que hai malos grupos ou malos rollos no vestuario, esas cousas, pues, igual digo, non fixo. Algún nome en concreto? Porque, por exemplo, No, non o sei. Negreiro ten así como algún rival
sempre. No, rivalidade sempre, home, no, hai rivalidade ali no pueblo, co ADN, co Agrón, que son do lado para rivalidade sana, me refiero. Co ADN, co Agrón, que son... o Agrón. Claro, que son, rivalidade sana porque é de, bueno, é o veciño. É outra categoría máis baixa sempre. Pero rivalidade así como tal, no, eu, por exemplo, eu teño que mollarme, nunca ficharía en Sofá, en San Tirso, pero polos campos. Non polo equipo, en San Tirso son equipazos, Sofá outro, pero polo campo eu ali non pinto nada. Moi fino, Freire. Fino no, pero, para dar o banquillo, pois a todos, polo menos conoce a xente. Que si Noia, que si Compos... É o campo natural é grande. Xogo non xogue, polo menos se cae non lastimarse. É importante. E a última nova desta tempada, que seríades se non forades futbolistas? O ideal. O... Ideal. Sí. Pois non sei. Se non fóramos futbolistas. Martín, eu penso que está claro, non estabas opositando. Bueno, sí, eu estudiei terapia ocupacional. Estou probando aí, ainda non teño moi claro. Pero sí, bueno, vamos a dicir eso. Terapeuta ocupacional, funcionario. Funcionar. Sí, tamén. Bueno, non sei. Eu como futbolista xa deixei de ser hai anos. Claro. Entonces, pois xa non estudo que, bueno, estudei para policía, como son policía ahora mismo. E xa, bueno, como futbolista xa non son, pois policía, vamos a decir. Sí, señor. Pois ata aquí, non? Ata aquí. Haberá que darvos un regalo, porque o fixestes de maravilla. Pasástelo ben na charla? Sí, moi ben. Espectacular. Nós temos tamén aí algo. Sí, temos aí algo para vos. Pois facemos intercambio, se queredes. Se queredes. Damos vos este agasallo dos nosos patrocinadores principais, Mans do Mar. Vai vos un pa cada un. Non vos imos decir o que é, pero... Podemos abrilo? Sí. Bueno, pues traemos aí unha camiseta sin número, porque, bueno, somos un club humilde aquí... Do Negreira, Sí, porque se vos traemos a do 10 non teño un que xogar domingo. Como a do onte, teñamos que xogar con petos, entonces, bueno, traemos aí unha firmada por todos. Bueno, firmamos a outro aí. Sí, señor. Eso está A guapísimo. ver, a final de mes nos descontan do sobre a camiseta, pero bueno. Esta despois cando pasedes contra a Real vai valer moitos cartos. Sí. Está ben. Se pasamos ca Real, fuimos por ela. Pois moitísimas gracias, Pasamos rapaz. ca Real, traemos vos a da Copa. Tomades café polas mañás ou Sí. así? Estuve unha maravilla. Sí, Logo, demais. son moito de café. Pois pa vos, para que disfrutedes desayunando. Pois moi ben, moitas gracias. E un placer tervos aquí, a verdade. E moita sorte a semana que ven. Gracias. A ver si cae. A ver se hubiera campanada, a verdad que sería espectacular. Invitamos vos ali a vir ca nai de Freire para casa. Está feito. Pasamos, vaya, traemos miña nai a casa. Pegamos ali todos no campo, invito vos eu ali. A min se me ten que levar a Melide, cagas, Pero, vaya, para vos as copas son gratis, se pasamos ese día, e despois xa, bueno, a Melide non vos levamos. Boa festa en Melide. Pagamos vos un taxi, boa festa. Igual salimos en Melide. Pois mira, se pasamos, De martes en Melide. pois imos un sábado. Eu ainda me acerco. Quedamos neso. Pois moitas gracias, chicos, sorte na Copa, sorte na Liga, un placer e a vos, furiños, moitas grazas como sempre por ver a entrevista, por ver o podcast e o de sempre, non? Que se Sempre, que nos sigan en todas as redes sociais, que se suscriban nada. E hasta outro día. Sí, onde aquí seguiremos como sempre, falando do fútbol Que máis? Nos gusta.